que echan cada corazón de Galicia. Bueno, eu hoxe por día na Coruña pensando, bueno, pues yo me voy a buscar un eslogan. A escritora lucense Otilia Seijas presentou o venres no Casino de Chantada o seu noveno libro titulado Los amigos lejanos. No acto, acompañou o presidente do Círculo Recreativo Cultural, o alcalde, o presidente de Hércules Edicións e Antonio Portomeñe. A obra fonda no campo das relacións humanas a través dunha historia ambientada na Galicia da posguerra. Eu sempre tive na mente escribir unha obra así como estas, porque coñecía moitas historias da posguerra. Sobre todo, coñecía unha que era moi fermosa. Entón, púxenme a traballar nese tema e estou moi satisfeita do resultado, de como saliu todo. Estou moi satisfeita. A mesma autora sinala que o libro ten un aire enigmático e misterioso que engancha, pero non é apto para todos os públicos. Os nenos non, pois a partir da adolescencia, 14, 15, xa poden lelo. É un libro que perturba un pouco, entón pois non yo pode recomendar a un rapaciño, pero os demais pois poden lelo todo sin problema. As relacións humanas ocupan un lugar fundamental nesta obra, intensificada, segundo Tilia, pola situación daquela época. Antes eran máis intensas, porque nos necesitábamos máis uns aos outros. Eran tempos difíciles e, pois, se tes unha persoa en que apoiarte a todos os niveles, pois axúdate moito. Podes levantar o ánimo con máis facilidade que se non che fan caso ningún. Ali son moi importantes as relacións amistosas, moi, moi importantes, sempre. A parte das relacións humanas, a capacidade de superación e o esforzo cobran tamén moita importancia. Esforzarse por conseguir un obxectivo, iso é moi importante, incluso para a túa autoestima, é importantísimo. Pero eu agora penso que a xente non se esforza tanto como antes, e ademais protesta por todo. Por exemplo, isto que vou dicir non é ninguna herexía, pero eu que aos 21 anos rexentaba unha escola onde non había nada, porque non había nada, pois pareceme que é casi un pecado mortal andar protestando polos recortes. Pero se nós, as mulleres da miña xeración, éramos apóstoles, non tiñamos nada. E agora, en comparación, teñeno todo. Eu sinto moito decilo, pero pareceme que é de vicio. Pareceme que é un pouco de vicio.